chamo Master Piper, porque a verdade é que é un monstro da biología a gaita galega. A verdade é que está estudiando un montón e é un gran profesional. E, bueno, el le gusta moito a música contemporánea de gaita, experimentar novos registros, novas cousas que pode facer unha gaita. E a verdade é que realmente é sorprendente, xa ten colaborado máis veces con nós, e un aplauso para Isidro.
con Isidro tamén bueno, é unha xente pois que lle pon moito empeño a facer aquí pois unha de gaitas e creo que se teñen algún neno por aí con cualidades artísticas que poden deixar que queden boas manos. Vamos a interpretar unha figura e bueno, a ver como sale e un aplauso para esto.
Otra. Que se repita. Otra. Nada. Come bene? Questo è importante. La prossima volta che comprare un microfono